En principio, vamos a ver, nós sabemos desde o primeiro momento que a situación do personal, evidentemente, no Concello da Estrada non é a mellor. Sabedes que moito a práctica totalidade do persoal laboral do Concello veu derivado de distintas situacións de servicios ou de competencias que o Concello non ten e asumeu subvencionadas por outras administracións. Falamos de servicios sociais, falamos de, por exemplo, de servicios vinculados co tema de emprego, do Centro de Atención á Muller, bueno, iniciativas ou proxectos que, digamos, non eran competencias propias, viñeron financiados ao 100% por parte da administración, esos contratos se foron renovando, digamos, de forma recurrente e, ao final, lle dan uns dereitos a esos empregados. En ningún caso, e eu teño que dicir alto e claro, en ningún caso este goberno tuvo ningún tipo de responsabilidade na, digamos, adquisición desos dereitos laborais por parte dos empregados. En ningún caso. Digamos que estes son procesos que veñen derivados de gobernos anteriores e que, evidentemente, tendo en conta a situación actual e, sobre todo, eu creo que en moitos casos deles, tendo en conta tamén esa lei que no seu momento quixo poñer en marcha o goberno de unha administración unha competencia, de intentar duplicar as competencias e que cada administración tuvera as súas, bueno, pois hubo empregados que viron con perigo o seu futuro laboral, non? Porque eu entendo e comparto, ademais, a súa preocupación, por parte deste goberno sempre hubo un entendemento total e absoluto, e creo que poden decir os propios empregados do Concello en relación a este tema. Nós tuvemos unha comprensión directa, sabíamos que eles, no caso de que a Administración Autonómica se encargase de prestar esos servicios, os seus postos de traballo, ao mellor non estaban nunha situación regular, e, por lo tanto, bueno, eles intentaron buscar as súas alternativas, me parece lógico e razonable, pero xa digo, en ningún caso isto é unha responsabilidade do Concello, do goberno actual, non? Este é un tema que veu sendo adquirido por parte de outros gobernos. E aí entendíamos que para intentar regularizar na medida posible esa decisión, este goberno leva 1 ano e medio traballando na RPT, que digamos que é o documento que vai a recoller todas estas cuestións. A día de hoxe, esa sentencia eu entendo que non nos afecta demasiado por o feito de que temos unha RPT en fase de aprobación. Intentaremos incorporar o que diga esa sentencia, porque é moi sospeitoso, pero nós non a temos. Nós non temos constancia desa sentencia. Esa sentencia parece ser que foi filtrada a algún partido político con ánimo de, unha vez máis, canto aproveitando esta época electoral, canto peor lle vaya a Estrada, mellor lle vai a eles. Nós non temos copia desa sentencia. Nós non temos información desa sentencia, estou dicindo. E, por lo tanto, como non temos copia nin información, non podemos opinar sobre a mesma. Terana, pois, quen está moi interesado en saber destos temas, que é o Partido Socialista, non? Que parece que lle gusta moito embarrar este tipo de cuestións. E, ao mellor, eu lle dou unha recomendación ao Partido Socialista. Ao mellor, ten que ter un pouco de cuidado co que di, porque ao mellor algún desos empregados posiblemente en fraude de lei adquiriron os dereitos estando gobernando eles, non? Entón, ao mellor, aínda que sempre hubo un bo entente en este tipo de cuestións, ao mellor lle sale a xogada ao revés, e no tema dos laborales e no tema de adquisición de dereitos laborales no Concello, pois seguramente o señor Dono teña moito que calar, porque fixo algunhas cousas que están ao marxen da legalidade, non? Por lo tanto, pois creo que en canto á situación dos laborais do Concello da Estrada, pouco ten que dicir este goberno, e seguramente, si esa sentencia, que, como xa digo, nós non temos nin coñecemos, pero parece ser que eles sí, porque están moi interesados en algunhas cuestións de embarrar o tema en materia laboral, pois nos vamos a decir que, evidentemente, nos temos a solución para isto, e a solución para todos estes problemas é a RPT, e temos o compromiso do que vamos a facer, e vou a recordar unha cuestión que non é menor, porque parece que eles están trasladando unha realidade que non é a certa. Nós temos o aval para este proceso do sindicato mayoritario que representa o 50% dos funcionarios do Concello, que é o CESIF. O CESIF emiteu o seu voto positivo á tramitación da RPT, e, por lo tanto, digamos que este goberno, ademais de ter a maioría absoluta necesaria para poder aprobala, ademais de estar convencidos de que é o que quere a maioría do persoal do Concello da Estrada, excepto aqueles que, bueno, pues, ven esta cuestión como unha cuestión política, pero os que o ven fora do marxen político, creo que maioritariamente todos queren que se aprobe a RPT, porque vamos a facer, digamos, vamos a regularizar un reparto económico que ata o día de hoxe era discrecional por parte do alcalde, vamos a regularizar unha situación onde se vai a facer
un reparto de diñeiro que, xa digo, nós, este Concello, sempre lle dou aos empregados, pero o goberno anterior non pode dicir o mismo. Se alguén non cumpleu cos empregados públicos en relación a este tema do reparto da productividade e da masa salarial foi o Partido Socialista, que en algún ano non o fixo. Nós, desde que temos responsabilidade de goberno, o fixemos sempre, e o que vamos a facer é blindar ese diñeiro para que sexa un diñeiro dos empregados públicos, non que sexa a discreción dun alcalde, porque sabemos que o alcalde actual cumpleu, pero o alcalde anterior non o fixo. E, por lo tanto, queremos que ese diñeiro que entendemos que lle corresponde aos empregados públicos que se lle garantice a través dese reparto económico a través da RPT. Non? Así que, como decía antes, temos o traballo feito, temos o documento, temos a maioría na Corporación Municipal, creo que temos a unha parte importante, unha maioría importante dos empregados públicos a favor de que isto deixe de ser aleatorio e pase a ser un dereito consolidado nas súas nóminas, e, ademais, temos o apoio do sindicato mayoritario que ten 5 de 10 representantes sindicais no órgano de xestión de persoal. Non? Por lo tanto, creo que, ademais, hai unha cuestión moi curiosa, porque este propio sindicato recoñece na súa proposta de voto afirmativo a RPT que o goberno local non só aceptou prácticamente todas as propostas que fixo este sindicato, senón que aceptou unha gran parte das propostas que fixeron os outros. O que pasa é que seguramente os outros sindicatos a mellor non estén pensando moito nos empregados públicos, estén pensando algo máis en facer política, máis que en pensar no que realmente é o seu obxecto fundacional, que é defender os intereses dos traballadores. Non? En ese caso, por suposto que eu non me vou a meter no traballo de cada un, pero eu creo que temos un aval fundamental, non? Con ese apoio claro e contundente por parte do sindicato mayoritario dos empregados e, por lo tanto, digo e reitero que, unha vez máis, o señor Dono e os socialistas minten cando din que non hai o apoio da maioría. O mayoritario, o reparto hai un sindicato que ten 5 representantes sindicais, hai outro sindicato que ten 3, hai outro que ten 1 e hai outro que ten 1. E nós temos o apoio do sindicato que ten 5 representantes sindicales. E os números, ademais, cantan. E, por tanto, temos o sindicato mayoritario, temos a maioría plenaria, creo que temos unha maioría dos empregados públicos que queren regularizar esa situación e creo, ademais, que é fundamental que desde o ano 96 nos vamos a resolver cuestións que levan atascadas no noso Concello máis de 20 anos. Non? O fixemos co Plan Xeral, o fixemos con outros proxectos, como pudo ser a carretera de Liñares ou como pudo ser a carretera de Bea, que levaba máis de 20 anos atascadas, o fixemos con unha xestión económica que creo que é a mellor dos últimos 20 anos, e o fixemos tamén, e o vamos a facer tamén, ca regulación da situación dos empregados públicos, que temos un convenio do ano 96. Fai 19 anos que se firmou, a situación laboral de hoxe a daquela cambiou radicalmente e, por lo tanto, queremos un novo marco normativo que regularice estas situacións. E dentro deso, evidentemente, está a figura dos laborais que teñen unhas condicións moi especiales, supoño que sabedes perfectamente a diferencia entre un laboral e un funcionario, e a súa realidade é certo que todos os laborales do Concello da Entrada entraron con posterioridade a ese convenio. Todos. E, por lo tanto, imaginadevos, mudou esta situación que non hai un laboral que tuvera esa situación recollida no catálogo. Non? Por tanto, creo que é o momento de regularizar esa situación. Nós estamos do lado desta xente, nós somos, parece que agora o Partido Socialista se escandaliza porque alguén lle reconozca dereitos a un traballador. É algo sorprendente, non? Os que son obreros, socialistas e obreros, se escandalizan que un xuez lle dé uns dereitos que lle corresponden a un traballador. Eu quero darlle esos dereitos. E eu creo que lle corresponden. E o queremos regularizar, e o queremos reconocer, e por eso estamos apostando polo RPT. Non? Outros se lle encha a boca de decir que defenden os intereses dos traballadores, pero cal é a situación do Partido Socialista? Se escandalizan de que haya unha sentencia en contra, e, por lo tanto, que están propoñéndoles? Que van en contra dos intereses dos empregados do Concello da Estrada? Que o digan públicamente, que o fagan público e o digan, porque é imposible sorber e soplar a vez. É imposible decir que é un desastre para o Concello e que a vez é bo para os empregados. Non se pode sorber e soplar. Si é malo para o Concello, entón teñen que reconocer que eles non lle reconocerían ese dereito. Non, si, porque o teñen. E se o teñen, lle vamos a reconocer. E temos a ferramenta para facelo, que é a RPT. E, por lo tanto, creo que ese detalle é importante que quede claro, non? E que os empregados e a xente que sea afectada por esta cuestión sepa onde está cada un.
Nós o temos moi claro. O Partido Socialista vexo que non o ten tan claro. Non? E moitos deles, ademais, son representantes sindicales nesa mesa. Moitos os que non o teñen tan claro. Entón, que llo explican os seus compañeiros que eles están en contra desa situación. Nós temos a nosa cuantificación para RPT, digamos que nós temos unha bolsa que vamos a repartir entre os funcionarios públicos que vai superar os 200.000 euros en total, e creo que é unha cantidade, eu creo que... Claro, nos vamos a integrar, digamos, nas súas retribucións 200.000 euros que se vai a complementar as súas nóminas, esa é a cantidade que temos, e ademais o que vamos a facer a partir do pleno do próximo xoves vai a ser unha aprobación inicial, porque ademais o momento é perfecto e ademais a nós nos interesa moito que esta sentencia fose agora, porque temos unha aprobación inicial, temos un plazo dun mes para integrar todas aquelas cuestións que no ámbito laboral sexan relevantes, e evidentemente esta pode ser un delas, que vamos a integrar na evaluación da RPT, e a partir de aí se pechará de forma definitiva, se aplicará e se integrará esas cantidades en función do reparto que nos temos establecido e negociado cos sindicatos, en función tamén das cuestións xudiciais que se vayan derivando, en este caso como esta, non? Pero o momento é perfecto, o sea, se a nós este tema, por moito que queiran vendelo e evidentemente quedan ao descuberto as súas miserias, non? Porque, xa digo, critican unha cuestión pero intenten quedar ben cos traballadores, isto é imposible, matemáticamente e físicamente é imposible, a nós nos ven perfectamente para integrar esas cuestións dentro do que é o proceso de desarrollo dun reglamento de postos de traballo, non? Que é fantástico, porque ademais non é só que vayamos a establecer as funcións, sino que tamén vamos a establecer as retribucións. E, por tanto, é xusto este o momento onde se poden integrar. Si é perfecto, si eu non lle vexo problema. Ao contrario, o único problema é que aquí alguén quere facer prácticamente enredar e facer política de todo. E neste caso, si un pouco, incluso foi por iniciativa do goberno de que estes empregados garantizasen esa realidade, a expensas de que vían que un RPT non era factible nin tiña moitos visos de salir. Nos lle trasladamos o noso compromiso, pero tamén lle dixemos que estábamos abertos a que eles presentasen calquer reclamación. Nos creemos e defendemos no dereito dos traballadores e o demostramos. Outros se escandalizan de determinadas situacións e, por lo tanto, acreditan que están en contra dos dereitos dos traballadores, porque é inevitable, e é así, non é unha consecuencia lóxica da súa posición política, e, por lo tanto, nós aí vamos a estar sempre ao lado das persoas e dos traballadores que teñen que reclamar e defender os seus dereitos. Cando se corresponden, se lle reconocen, e se lle fixo a todo o mundo nesta etapa de goberno. E cando falan das sentencias judiciais, eu lle recordo unha vez máis que teña moito tino co que din, porque prácticamente todas as sentencias que tuvemos que asumir durante este goberno foron dereitos que por debaixo da mesa lle reconoceu o goberno anterior e o señor Dono personalmente. Entonces, hai decretos levantando reparos. Eu lle digo ao candidato socialista que, si quere, porque eu creo que teño que refrescar algo a memoria, cando queira lle paso a relación dos 740 reparos suspensivos que levantou cando ele era alcalde. Eu recordo un día que dixo nunha roda de prensa que el nunca tiña levantado un reparo suspensivo. Cando queira teño ali a relación dos 740 reparos suspensivos que levantou el sendo alcalde. E moitos deles vinculados con renovacións e con temas de contratos laborais, que son os que lle deron os dereitos a determinados traballadores que despois reclamaron pola vía judicial contra este Concello. Non contra este goberno, contra o Concello. E, por lo tanto, o mellor cando queira, lle dou eu todos os reparos que lle levantou a algúns traballadores que el a veces nombra mártires do sistema. E se quere, lle podo enseñar os reparos que levantou cando esa mártir foi contratada de forma irregular sucesivamente. Como ben sabedes, cando unha administración renova un contrato durante máis de 3 veces seguidas a unha mesma persona, ten un reparo, porque a intervención o advirte de que está cometendo unha irregularidade, e cando ese reparo levanta esa irregularidade e se volve a contratar esa mesma persona, automáticamente esa persona adquire un dereito que pode reclamar pola vía judicial. Quen lle concede ese dereito non é contra quen reclama, é o que estaba antes, que foi o que levantou o reparo e fixe un decreto levantando o reparo suspensivo dunha contratación irregular. Entonces, vamos a falar con propiedade e seguramente no tema de personal
Habrá moito que mellorar. A RPT, eu creo que regulariza moitas desas situacións, por eso nós estamos pola labor de apostar por ela e, de feito, nós estamos pola labor de defender os intereses dos traballadores e de integrarlle nas súas retribucións ordinarias o diñeiro máximo que a día de hoxe lle podemos integrar e que non quede a expensas de que o gobernante de turno queira ou non repartir esa masa salarial en función dos seus empregados. Que xa digo que este goberno a reparteu sempre e o goberno anterior non pode dicir o mesmo. Por lo menos hubo un ano non que non se dignou a repartilo entre os empregados públicos. Non? Por lo tanto, aquí a realidade por diante. Eu falo con feitos, non con palabras. Non?